Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Vanessa Tubío, que é de Agadea, Asociación Galega de Axuda aos Enfermos con Demencias tipo Alzheimer. Bos días, Vanessa, gracias por vir ata aquí hoxe. Bos días, gracias a vos por contar con a nosa presencia hoxe e por darlle voz e visibilidade ao noso traballo. Pois imos empezar falando do teu traballo, porque ti és un cargo moi largo de decir que é coordinadora dos servizos de estimulación terapéutica da área do Barbanza e do Centro Público Alzheimer de Ribeira. Efectivamente. Contanos un pouco en que consiste o teu traballo. Bueno, pois eu estou un pouquiño nesa primeira línea de entrevistas coas familias en canto chegan a nosa entidade, un pouquiño xunto coa psicóloga nesas entrevistas iniciales, preguntándolle un pouco pola parte social do seu familiar, un pouquiño para recoller estes datos importantes en relación á vida da persoa que vai acudir ao noso servicio e para logo que os técnicos que traballen en atención directa con estas persoas podan adaptar as actividades aos seus intereses e aos seus gustos. A maiores, eso en relación aos servicios de estimulación, e a maiores logo coordino o Centro de Día Público Específico de Alzheimer, que é un centro que é exclusivamente específico de Alzheimer ou outras patoloxías neurodegenerativas e que está ubicado en Ribeira. Como dirías ti que se diferencia a vida dunha persoa que teña Alzheimer que vai a que acuda ao vosso centro e unha persoa que non acuda? Como é de diferente? Atreveríame a decir que é 100% diferente. A razón, conseguimos que o deterioro que presenta esa persona se frene no tempo. Entonces, unha persona que acuda aos nosos servicios ou que acuda a calquer outro servicio de estimulación, o avance no deterioro consíguese frenar exponencialmente. E isto é moi significativo porque nós cando analizamos os nosos datos descubrimos que hai persoas que permanecen con nós nun servicio de estimulación quizás ao largo de toda a súa vida. Permanecen hasta 10 anos, hai persoas. Conseguimos evitar a institucionalización, é dicir, esta persona permanece o máximo tempo posible e con boa calidade de vida no seu domicilio, que é moi importante. Frente a outras persoas que non reciben esa estimulación, pois o deterioro avanza a pasos axigantados. Entonces, hai a pérdida de capacidades físicas, co cal a calidade de vida está mermada e o cuidador principal, neste caso, tamén ten un doble de traballo. Entonces, a diferencia é bastante significativa. E que cousas facedes? Se me podes dar algún exemplo, que facedes con eles para estimulalos nese sentido? Mira, todos os nosos servicios siguen un patrón, porque está comprobado que as rutinas lle reportan beneficios ás persoas que padecen algún tipo de deterioro ou algún tipo de demencia. Entonces, eles arrancan a xornada con unha orientación á realidade, compartindo e analizando e charlando sobre as noticias máis importantes do seu día a día, fan unha lectura de prensa para comentar estes temas que son de relevancia na sociedade e moitas veces eles, se non veñen ao servicio, pois realmente xa nadie comparte estes temas con eles ou non lle invitan a que sexan parte activa, non lle dan voz. A continuación fan unha terapia grupal, todos xuntos, está planificado mensualmente, esta pode ser ás veces de componente físico ou de componente cognitivo, un pouquiño como planifiquen os técnicos. Fan un pouquiño de xerontogimnasia, adaptada ás súas capacidades, un pouquiño para mover esas articulacións que habitualmente non as movemos. Moitas veces non lle damos importancia a esta xerontogimnasia e pensamos que só estamos levantando un brazo por levantar o brazo, pero cando analizamos no contexto real, diste que estamos levantando o brazo ou estamos collendo este peso a unha altura diferente para o día de mañán poder chegar á estantería, á cena de arriba, a coller o bote de alubias ou calquer outro ingrediente que teñamos que precisemos coller. Pasan a traballo en mesa, aí fan un pequeno break, toman un pequeno tentempié, ás veces composto de fruta, algo saludable, e despois arrancan con este traballo individual adaptado un pouquiño ás súas capacidades e ao seu nivel de deterioro. Traballan o cálculo, traballan a lenguaxe, traballan a memoria máis recente, traballan a ortografía, un pouquiño tendo en consideración esta entrevista que se fai inicialmente, explorando neses gustos e neses intereses e adaptando estes materiales a eses gustos e intereses das persoas que están no servicio. Cando nace, como nace Agadea? Mira, a Agadea nace o 25 de marzo do ano 94, o ano pasado estuvemos de 30 aniversario
E nace da man de María Isabel Gei Pérez, que é a presidenta. Ela leva dende aquela en activo e luchando e velando por os intereses das persoas que teñen demencias e nace a raíz de que a súa nai lle detectan demencia por corpos de Lewy. Entonces, ela, xunto con un neurólogo, deciden poñer en marcha a entidade para crear recursos e ofrecer estrategias de apoio ás familias e ás persoas que padecen estas demencias. E canta xente atendedes, máis ou menos, se tedes unha cifra? Mira, ao largo de todo o ano, a Gadea, a parte da área do Barbanza, atende persoas da área de Pontevedra Norte, máis concretamente na Estrada e en Cuntis, e tamén a sede está en Santiago, atendendo o mesmo que atende o núcleo urbano de Santiago, tamén atende o rural de Santiago. No ano 2024 atendemos ao redor de 1.800 persoas. Calcúlase que este ano, aínda non temos os datos porque non finalizamos o ano, pero que se atenden, a cifra incrementase. Están chegando máis casos de deterioro máis leve, máis casos de persoas a edades máis tempranas que lle diagnostican unha demencia. E estamos comprobando que cada vez existe máis conciencia sobre a enfermidade e maior búsqueda de recursos nas comunidades para poñerlle freno a este deterioro. O sea, que detectades que hai máis xente nova, non sei se pode influir o estrés ou algo nesa que empece antes a enfermedade. Efectivamente, detectamos eses casos en edades máis tempranas e detectamos eses casos ás veces cando aínda as persoas están desarrollando actividade laboral, co cal supón un cambio de rol moi importante, porque moitas veces hai que abandonar o rol de persona traballadora e adquirir outro rol. Esta aparición en edades tempranas pode vir motivado por ese estrés, por ese ritmo acelerado que levamos no noso día a día, pero tamén é certo que cada vez somos máis conscientes do que nos está pasando e poñemos o foco de mira no que nos está pasando. Entonces, sobre todo na área de Santiago, que é onde se detectan eses casos máis a edades tempranas, quizá tamén pola xente que se analiza máis e capaz de ver algo me está pasando, vou pedir axuda, pois quizás eso sexa o que motiva que as persoas a edades máis tempranas estén chegando aos nosos recursos. E que diferencia hai entre demencia e Alzheimer? Demencia como término xenérico, é a descripción de unha serie de síntomas que afectan a pérdida de memoria, a nivel de lenguaxe, a nivel de pérdida de capacidades, e Alzheimer é algo máis específico, é un tipo de demencia. A maiores hai outros tipos de demencia, como poden ser a demencia por corpos de Lewy, unha demencia frontotemporal, unha demencia vascular ou unha demencia mixta. Iba a te preguntar se pode ralentizar, pero xa casi me contestaches antes que sí, que se pode ralentizar co exercicio que fan con vos, cas actividades que fan con vos, pero non sei se pode previr ou é algo que se che vai vir, vai che vir. Todo está na nosa man, é dicir, hai algo que non podemos, a naturaleza ten marcado un ritmo, entonces hai cousas que non podemos evitar, pero si podemos poñer estrategias para que isto ou non aparezca ou se aparece teñamos unha reserva cognitiva máis alta, co cal a pérdida de capacidades vai a ser menor. Entonces, aconsellase o que todos estamos acostumbrados a escoitar, hábitos saludables, actividade física, recibir estimulación. A estimulación pode ser participación en actividades en talleres de memoria, acudir a clubs de lectura, clubs de ganchillo, de estas actividades que tan de moda ás veces están. Todo isto contribuye a que a nosa reserva cognitiva, a ler a prensa, a ler calquer libro que sexa acorde aos nosos gustos, pois isto axuda a que esa reserva cognitiva este presente, co cal o deterioro, ao mellor non afecte de igual modo. Supoño que ti estás en contacto cas familias, cando chegan ali, supoño que o mellor a veces, cando lles acaban de dar o diagnóstico do seu familiar ou o seu propio,
vens que hai vida despois do diagnóstico do Alzheimer ou é difícil facerlles ver que sigue habendo vida despois deso? En ese primer momento costa un pouco, é dicir, acabanche, moitas veces tamén che dan un diagnóstico e non che din a donde acudir, entonces quedaste desamparado, digo, que fago agora con isto, a donde acudo? É certo que cada vez hai máis colaboración por parte dos neurólogos, entonces moitas veces pois xa prescriben acudir a servicios de estimulación, aconsellase realizar actividade física. Nós tamén temos unha labor moi importante de visibilidade, entonces intentamos estar presentes nas comunidades para que a xente sepa que a pesar de haber un diagnóstico, hai vida máis alá dese diagnóstico. Entonces intentamos traballar moito coas familias, para nós as familias son unha parte fundamental, porque nós estamos nunha parte do día a día, pero elas están a totalidade do día. Entonces, esa escola de familias, nós temos un servicio que é gratuito para as nosas familias, que é a escola de familias, están guiados por psicólogos, entonces aí traballan estrategias de como afrontar este primer diagnóstico. Temos nesas escolas de familias cuidadores expertos, que moitas veces nos enfrontamos a situacións difíciles, tales como poden ser que a persona afectada non lle comuniquen o diagnóstico que ten. Entonces, vese o cuidador principal nun dilema moral, que é comunico yo, non yo comunico, como yo comunico. Entonces, moitas veces está este cuidador experto que é, a min sucedeume algo similar, fixen así, proba. Moitas veces, tanto valor ten o peso dos nosos psicólogos como deste cuidador experto, porque as persoas empatizan máis con aquelas outras que xa viviron outra situación similar. Entonces, creo que me foi un pouco polas ramas. Non, correcto, está correcto. Queria che preguntar tamén por curiosidade se é bo ou malo, cando temos algún familiar que ten Alzheimer ou algunha demencia, isto que facemos moitos de, bueno, quen é esta persoa? A ver, recorda, quen é esta persoa? Dime. Non sei se os facemos, se os poñemos máis nerviosos ou é bo forzalos a recordar. Realmente estás generando unha confrontación a esa persona, porque ou estás evidenciando que realmente lle pasa algo. En vez de facerlle ese tipo de preguntas tan abertas moitas veces que eles xa non son capaces de recordar e nós somos conscientes de que eles, nós e os familiares, de que algo está pasando, de que seguramente non sepa identificar a esa persona. Entonces, por que llevamos a generar esa confrontación, ese sentimento de frustración? Entonces, en vez de facerlle, non sabes quen é? Recordas a Maruja? Axudarlles, non? Axudarlle un pouquiño con este tipo de pregunta. Entonces aí o seu cerebro xa conecta e non faz que aparezca este sentimento de frustración. Porque se alguén tenden as persoas que sufren unha demencia ou unha demencia tipo Alzheimer ou cualquier outro tipo de demencia, é a evitar ese contacto social por medo a que detecten que algo lle está pasando. Entonces tenden a aislarse. Entonces, si nós aínda por encima con ese tipo de preguntas generamos esa confrontación, eses sentimentos de frustración, estamos favorecendo que ese aislamento se instaure moito máis. Entonces, en vez de facer esas preguntas tan abertas, acompañámoslo un pouquiño no tipo de preguntas e facilitamos un pouco que eles podan responder. E como é para ti a nivel persoal tratar con estes enfermos, con estas familias, que é unha enfermidade moi dura e moi cruel tamén? Sí, sobre todo porque borra esos recordos. Pero máis importante, creo que o máis positivo é ver como desde que acceden ao recurso hasta pasado un tempo, escoitas comentarios de puden vir antes, ou temos servicios que funcionan os 3 días e as persoas escollen vir os 3 días e ben podía estar os 5 días. O día que non ven é unha lucha diaria porque non consigo nin que se levante da cama, que se vista, pero o día que ten que vir xa está lista, non fai falta decirlle nada. Entonces, escoitar ese feedback tan positivo por parte das familias, creo que enriquece moito o traballo e che fai olvidar un pouquiño desa etapa inicial que é a comunicación do diagnóstico e a hora que fago. E que outras actividades facedes? Porque sei que tedes un premio Sinbad, creo que se chama, facedes tamén actividades de concienciación en distintos concellos, contame un pouquinho. Sí, pois mira, xustamente vimos de celebrar a semana pasada a entrega do premio Sinbad, que este ano foi para Rita Doallo, coa súa historia Astralogía, si non me equivoco mal, porque o nome é un pouquiño complexo.
E ese libro non só se queda nun premio, sino que ese libro viaxa a través dos coles, e viaxa a través das voces dos nosos maiores, facéndolle ver aos nenos e sensibilizándos coa importancia desta enfermidade, coa importancia de acompañar, de estar aí, e de que, a pesar de que borro os recordos dos seus avós, estas persoas siguen tendo poder de decisión, de participación, e é bo contar con elas. Entonces, a través de diferentes coles, a través de diferentes campañas, pois intentamos darlle vida a este libro e que viaxe a través das voces dos nosos maiores. A maiores, xustamente este venres, temos tamén planificado unha saída dun proxecto que tamén alberga nenos e persoas maiores e persoas con deterioro. O proxecto chamase Un camiño de lebranzas, Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas, máis concretamente a Illa de Sálvora, e vamos a facer unha saída que van a ir 125 persoas, entre escolares e adultos, persoas con demencia e persoas sanas, promocionar o potencial todo que temos a nivel de patrimonio, de cultura e de naturaleza aí na Illa de Sálvora. Entonces, intentamos que, a pesar de haber diagnósticos, a pesar de ser maiores, podemos convivir todos, estes nenos podense sensibilizar coa enfermidade, poden coñecer de primeira man todo o valor que estas persoas nos poden transmitir a pesar de haber un diagnóstico. Entonces, para nós é importante estar na comunidade, educar desde edades moi tempranas e responsabilizarnos todos acerca das enfermidades. E xa para ir acabando, dúas preguntiñas moi breves. A que temos que estar atentos? Que primeiros trazos de enfermidade podemos estar atentos nun familiar ou en nós mesmos? E tamén que mito che gustaría derrubar sobre o Alzheimer, sobre as demencias? Mira, como eses primeiros síntomas de sospeita, Onte xusto viñamos de presentar unha guía que sacamos tamén un pouquiño para estes primeiros momentos de que che dan un diagnóstico e non sabes que facer. Entonces, unha guía elaborada por diferentes profesionales da entidade como algo moi fácil de ler e que che poda tranquilizar en ese primeiro momento e che poda dotar de ferramentas sencillas. Entonces, formulaban a algunha persona maior, dicir, ás veces pásame que me olvido que iba a coller unha cousa e me olvido. Iso é señal de que poda ter algún tipo de demencia? Non, son despistes ou uso. Cando nos debemos preocupar? Pois cando nos desorientamos en espacios que son comuns para nós, que estamos habituados. Cando empezamos a guardar elementos que non se corresponde, é dicir, uns calcetins cos cubiertos, xa por ir a algo moi chamativo. Cando se che dou moi ben facer de comer e de pronto empeza a haber fallos na comida, eso é síntoma de alarma. Cando aparece dificultades a nivel de comunicación, síntoma de alarma tamén. Son pequenas cousiñas que fan sospeitar que hai algo máis de un deterioro cognitivo. E o mito que che gustaría derrubar sobre Alzheimer? E o mito que me gustaría derribar sobre Alzheimer é que, a pesar de envellecer, non ten por que ir implícito sufrir Alzheimer, e que cumplir anos e ter unha edad avanzada non é señal de que vayas a ter deterioro cognitivo. Hai persoas con 90 anos que teñen unha memoria increíble e hai persoas con 60 anos que teñen un diagnóstico de Alzheimer. Entonces, ese mito de envellecer non significa que vayas a sufrir unha demencia, que é moi importante. Perfecto. Pois moitísimas gracias, Vanessa, por viros ata aquí. Gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista. Gracias.